Ola, na túa casa seguro que estás a funcionar con unha morea de aparatos eléctricos, mais ti sabes como se produce a electricidade que fai que estes funcionen? Imos velo neste vídeo, así que empezamos! Somos conscientes de que no fogar usamos unha morea de aparatos eléctricos para realizar tarefas cotiás? Mais o uso das máquinas eléctricas é seguro se seguimos unhas normas mínimas e temos precaucións cando as manexamos. Estas normas xa as vimos na clase anterior e debes telas moi presentes antes de manipular un aparato que estea conectado á electricidade. Mais sabemos que é o que fai que se produza a electricidade? Para contestar a esta pregunta, antes temos que saber que é a materia. Pois a materia é todo aquilo que ten masa e volume. A masa é o peso que ten cada obxecto, persoa, etc. E o volume é o espazo que esas mesmas cousas e persoas ocupan. Nestas imaxes, a moneca é de trapo e ten o mesmo peso que o libro. Nembargantes, a moneca ten maior volume que o libro, xa que ocupa máis espazo. Unha vez coñecemos isto, temos que saber que as unidades mínimas das que está formada a materia son os átomos. Todas as cousas e persoas estamos formadas por millóns de átomos. Estes átomos, á vez, están formados por diferentes partículas. Unhas teñen cargas positivas e outras cargas negativas. E é aquí a orixe da electricidade. O choque destes dous tipos de partículas con cargas positivas e negativas son os responsables dos fenómenos eléctricos. Cando se poñen en movemento, dan lugar á corrente eléctrica coa que funcionan a meirande parte dos electrodomésticos, televisións, ordenadores que usamos a cotiá.
Que movementos se producen cando chocan? Prodúcense dous movementos: repulsión, que se dá cando dúas cargas positivas chocan, repélense, é dicir, escapan unha da outra en sentido contrario, e tamén pasa isto cando se xuntan dúas cargas negativas. E o outro movemento é a atracción. Unha carga positiva e outra negativa atráense, isto é, se buscan e tenden a xuntarse coma se fosen pegamento do forte. Olla aquí a gráfica. Repulsión, dúas cargas positivas ou dúas cargas negativas, e atracción, unha carga positiva e outra negativa. Como se chaman estas partículas dos átomos? Electróns. Os electróns son as partículas que están cheiñas de cargas negativas. E os protóns son tamén partículas que forman os átomos, mais neste caso con cargas positivas. Ata aquí a clase de hoxe. E agora... tócache. Investiga. Saberías dicirme se nos átomos hai outras partículas? De habelas, como se chaman e que son? Solución. Ademais dos protóns con carga positiva e dos electróns con carga negativa, nos átomos atopamos os neutróns, que son partículas que non teñen carga eléctrica algunha. Moi ben! Máis contidos e fichas interactivas e imprimibles en profiaracelis.com. Graciñas!